Imos empezando. Hoxe temos o privilexio de contar con Mónica Novas para falar nesta 42 Semana Galega da Filosofía que trata sobre o alimento. Mónica Novas é psicóloga clínica e xurídica, sexóloga, criminóloga, axente de igualdade e creadora da gastrosexoloxía. Con máis de 20 anos de experiencia en intervención psicolóxica especializada en violencia de género, diversidade sexual e políticas de igualdade. Dende 2014 deseña e imparte obradoiros experienciais en diferentes territorios do Estado. Participa como relatora en encontros gastronómicos, culturais e científicos arredor da gastrosexoloxía, o prazer culinario e a sexualidade, coordinando catas e degustacións comentadas nas que explica os mecanismos psicolóxicos activados en cada elaboración. A súa labor divulgadora recóllese en medios de comunicación, así como en publicacións especializadas, onde contribúe a desmitificar os afrodisíacos e a propoñer unha lectura crítica e situada da relación entre alimentación, prazer e sexualidade. A continuación, na súa conferencia Comer, Desexar, Pensar, unha ollada gastrosexolóxica á alimentación, afondará na disciplina da gastrosexoloxía, da que é creadora e pioneira, e na que conflúen psicoloxía, sexoloxía e gastronomía, para explicar e analizar estes mecanismos de excitación e prazer que subxacen no acto de comer e de cociñar para outra persoa, atendendo a variables como as texturas, as temperaturas, os aromas, a memoria, a suxestión e os recordos asociados á comida. Sen máis demora, deixo-vos con ela. Grazas. Moitas grazas por esta invitación. Eu son medio galega, medio canaria agora, entón gústame moito dar estas charlas aquí en Galicia, poder expresarme en galego, que xa na anterior palestra xa falaron sobre a reivindicación do idioma. Agradeceros que estedes aquí. Non sei se está mal tempo ou bo tempo, porque aquí en Galicia nunca se sabe. Vou a cambiar a este. Sí, porque eu son de moverme, non me gusta estar quieta en ningún momento. Bueno, o primeiro, cando dou unha charla sobre gastrosexoloxía, é explicar o que é e, sobre todo, o que non é. Porque seguro que todos e todas viñeche desde casa pensando gastrosexoloxía, que será, algún buscou en Google, outros non tanto. Unha vez ocorreume, Daniel, que me dixeron, un señor díxome, isto é sexogastronomía. E dixenlle, xa se ve a orden de prioridades que ten na súa vida este señor, non? Digo, hai que saber a orde. Bueno, pois a gastrosexoloxía desmitifica moito o que son os afrodisíacos. Durante todo este rato vou a estar explicando, pois, eso, mecanismos psicolóxicos que afectan a que un prato poda producir máis prazer, é dicir, o mesmo prato poda gustarche máis, e que tamén active mecanismos que son os mesmos que axudan a ter, digamos, unha cantidade de endorfinas no corpo suficiente como para ter unha relación sexual máis placenteira. Vamos a dicir que como activar unha fábrica de endorfinas. Como surxe a gastrosexoloxía? Bueno, pois a gastrosexoloxía surxe porque eu xa era psicóloga, facía moito tempo, pero organizaba algún tipo de eventos gastronómicos. E despois de organizar moitos eventos gastronómicos, empecé a escribir artículos en diferentes revistas. E o primeiro artículo foi o delantal. Era un artículo investigando se poñer un delantal ou non afectaba a que o prato, se eu cociño, por exemplo, para o meu compañeiro, se eu poño un delantal, se eso podría afectar máis ou non a que lle gustara máis o prato. Se había como un condicionamento, unha suxestión previa. Entón, fixen un artículo sobre delantal, sobre o simbolismo que ten o delantal, non? Cando alguén se pon un delantal para ti e ves cociñar ou cociñar a ela ou a ela, digamos que baixa o estrés, ves a esa persoa cociñando, a veces existen eses restaurantes que están abertos, que ves como cociña, non? Que a veces pides a mesa ao lado da cociña, non?
E se eso axudaba a, digamos, baixar o nivel de estrés, a relaxarse e a que ese produto producira máis placer que se non puxeran o delantal. Vale? Entón, aquí. Eu emprego sempre vídeos, simplificando cada cousa, vale? Por si non nos quedou ben claro, pois que os explique un vídeo. Entonces, buscaba un vídeo, digo, vou buscar un vídeo dun anuncio de publicidade que explique isto, o que empregue este mecanismo para sugestionar, para que a xente quera comprar máis un produto, neste caso, un dulce, non? Entonces, vamos a ver o vídeo e despois falamos desto. Bueno, estos son uns rapaces que van a traballar, a un traballo moi especial. E teñen un uniforme para facer estes dulces. Bonjour dessert. La finesse du biscuit. La douceur du caramel. La légèreté du soufflé. Le croquant du chocolat. Bonjour dessert. Tout ce que les femmes désirent. Bueno, pois teñen ese uniforme, poñen un delantal. Non sería o mismo que vayas ao supermercado nun lineal e che lancen un paquete deso na cara, pa, e chocomas así correndo, que alguén que se poña un delantal, sentas, te ves como vai batendo chocolate, como se mestura isto. Entón, digamos que o cerebro necesita un tempo para reconectar co que é a alimentación. Vale? Falaba o meu compañero anterior sobre o fast food. Non che dá tempo a procesar, digamos que o noso cerebro ten como uns tempos necesarios para procesar o cortar co estrés, sentarme, ver como alguén me cociña, ver toda esa ceremonia de cociñar, esperar o momento para poder comer ese produto. Non é o mesmo que comas un produto na ventana do coche, por exemplo, que che dé unha hamburguesa, comas e te vayas. Pode estar boa, pero non hai ese proceso de desconexión coa realidade estresante, non? Entón, a partir de aí surxiu o primeiro artículo e a partir de aí empecé a escribir en diferentes revistas gastronómicas. Todavía non falaba desto, só escribía e organizaba eventos gastronómicos e seguía sendo psicóloga, era unha vida moi normal. Bueno, o importante das experiencias. Vale, aquí sempre me preguntan, non hai se hai recetas máxicas, logo falaremos un pouco de como se deben mesturar certas cousas, pero o máis importante é que non todo o mundo ten os mesmos gustos. Cada un ten unhas experiencias diferentes. Vou a que preguntar aquí, porque eu vou baixar despois, amenazo, por exemplo, por si sabedes. Por exemplo, vou preguntar ao meu compañero, a ti gustache as ostras? No. Vale. A ver. Valeria, gustanche as ostras? Sí. Vale. No? Sí. Ahora pensade que eu vou ter unha cita con el e outra cita con ela e vou facer o mesmo menú. Eu penso que as ostras, porque se di, non? Que as ostras son afrodisíacas, pero con Valeria pode funcionar, pero con Daniel non vai funcionar. De feito, saldrá correndo ou daralle algo, non sabemos, vale? Entonces, as experiencias que teña, que non sabemos por que a Daniel non lle gustan as ostras, sentaronche mal? Hubo aí unha gastroenteritis importante ou non? Non tanto, pero non me convenceron. Proveinas unha vez, creo que en Madeira, e dixen, isto non é o meu. Eran de Madeira, igual hai que probar coas galegas, non se sabe. Bueno, entonces, as experiencias poden condicionar moito que, ainda que ti queras facer un menú ou un prato, ou seas un chef, pode condicionar a que esa persoa non lle guste para nada e non acertes nada, non? A personalidade do comensal, a infancia que teñamos, as experiencias que teñamos na infancia, e a historia de olores que teñamos. Por exemplo, sabores extraños que nos gustan de pequenos, que poden ser que
nun postre ou nunha receita, nos lo podan facer no futuro. Se non coñecemos o comensal, se non coñezo a Daniel, non coñece a Valeria, non podo facer un plato que saiba que vai a funcionar con eles. De feito, podo meter a pata. Por exemplo, na historia da infancia, bocadillos que levábamos ao colexio. A ver, que comías ti? Que comías? Que che gustaba? Bocadillo de nocilla. Con algo? Solo? Pan con chocolate, Aí básicamente. está. Os que teñen certa idade, que levanten a man os que tomaban bocadillo de nata con azúcar. Aí estamos. Aí está, ves? Exactamente. Hai xente, alguén tomou chorizo con nocilla, con Nutella. Aí hai un... Por ali, correcto. Algúnha mestura máis que teñades? Sí? Sorprendente? Non queredes esas cousas raras. A ver, que tomas ti? Mantequilla con azúcar, que mítico. Tulipán. Sí, non? Entonces, eso condiciona moito, digamos, que as sensacións que podes ter hacia certos produtos, non? Pois eu fago un postre con pan de molla destes de cornecho, non? Con nata de verdad, non como a de agora, como a de verdad, con azúcar, por aquí teño éxito. Sí? Entón, é moi importante eso para poder atinar saber para quen estás a cociñar, vale? Bueno, para eso, eu sempre prego vídeos, como vos dixen, xa sei que esperabades ver cousas máis picantes, pero aí vamos, é para todos os públicos isto, Entón, vou poñer un anaco dunha película que me gusta moito, que é Amélie. Todos vechedes Amélie? A ver, levantade a man quen veu Amélie ou non, Según xa noite toca. Vale, por ali non tantos. Entón, vamos a ver, Amélie explica que ten pequenos praceres, que ela ten pequenos praceres que lle gustan moito, que son especiales, que son de ela. Entón, vou a poñer este vídeo. Teño que salir de aquí. Ok. Ahí estamos. A veces los viernes Amélie va al cine. Me gusta mirar hacia atrás en la oscuridad y ver la cara de los espectadores. Veamos qué les ha podido pasar. También me gusta descubrir los detalles que nadie más ve. En cambio, odio las viejas películas cuando el que conduce nunca mira la carretera. Es usted una mujer muy guapa. ¿Eso cree? Una mujer pero que muy guapa. Amélie no tenía un hombre en su vida. Lo había intentado, pero el resultado nunca había estado a la altura de sus expectativas. En cambio, cultiva el gusto por los pequeños placeres. Hundir la mano en un saco de legumbres, partir el caramelo quemado de la crema catalana con la cucharilla y hacer rebotar las piedras en el canal Saint-Martin. A veces los viernes Amélie va al cine. Me gusta mirar hacia atrás en la oscuridad y ver la cara de los espectadores. Veamos qué les ha podido pasar. También me gusta descubrir los detalles que nadie más ve. En cambio, odio las viejas películas cuando el que conduce nunca mira la carretera. Es usted una mujer muy guapa. Bueno, pois todos temos pequenos placeres, non? Non sei se vichedes na película de Amélie, hai unha escena, os que vichedes o vídeo, na que hai como unha ceremonia previa a tomar un trozo moi pequeno de polo, que non sei se sabedes cal é a parte da rabadilla do polo. Si sabemos? Mira, non sei, ciertamente sí. Como se chama usted?
A señora da Rabadilla, dígame. ¿Cómo se chama? Nené, usted sabe dónde está, ¿verdad? A Rabadilla. Pois nesta escena o que hai un señor que solo pode comprar polo asado os sábados no mercado. Entón ten que agardar a que veña o señor que fai os polos, ir ao mercado camiñando a buscar o polo, con lo cual xa hai unha ceremonia, unha preparación, porque non todos os días pode tomar a rabadilla do polo. Vai hasta o mercado, colle o polo, chega a casa co polo, parte o polo e colle só esa parte quente, ten que estar quente, da rabadilla do polo. Claro, eso non é o mesmo que se che dan 4 kilos de rabadilla todos os días, si ou non, nené? Entón, precisamos ese tempo de desconexión, precisamos ese proceso para que o noso cerebro active a fábrica de sustancias de placer e nos suxestionemos para encontrar ese momento adecuado de, pois eu quero comer a rabadilla, ou quero comer o cornecho do pan recén feito, Entón, cada un, digamos que temos unha experiencia diferente. A ver si, aquí. Vale. Falamos de aromas, sabores da infancia. A que nos recorda a infancia? Bueno, hai xente que recorda a leite de antes, agora a leite xa non sabe tampouco a nada. Este é un problema de gastrosexoloxía, é dicir, temos o problema de que hai moitos sabores que se perderon. Ou que nos venden certos produtos que non saben como sabían antes. E non é que as persoas cambiáramos, é que os produtos cambiaron. Fai pouco fui a dar unha charla de gastrosexoloxía a Portugal. E sempre emprego unha mestura de nata con canela, con abatonca, bueno, unha mestura que fago eu, e fago un xogo que tapo os ollos e a xente proba e vai intentando adiviñar os ingredientes. Entón, fui a comprar un tetrabric de leite, de nata, toda convencida. Nata para cociñar, ben, tal. Abro o tetrabric, intento vaciar, estaba na cociña co chef, porque o chef normalmente fai todas as elaboracións, pero esta fago a seu. Pedo a vaciar e digo, este tetrabric está en mal estado, non sale a nata. E veña a xistar. Estaba cunha compañeira miña que era blogger gastronómica. Miramos unha pa outra e digo, bueno, pois vou a abrir o tetrabric. Bueno, pois era nata. O sea, non tiña casi líquido, era casi sólido. Podías comer cunha cullera nata. Probamos a nata e en España non encontramos esa nata. Entón, pérdense moitos sabores da infancia, da nosa infancia, da infancia de nené, da infancia miña, da infancia de outras xeracións, vanse perdendo porque non se manteñen eses ingredientes como eran anteriores. Pois nos vamos sempre con eses sabores, con esas cousas que vamos buscando. Digamos que somos como uns buscadores de memoria de gastronómica, non? Te estivas por aí, de repente, tomas algo que che recorda a alguén, a un lugar, a unha situación, a unha boa. ¿Sí? Entón, os sabores fan conectar moito coa memoria. Quen veu a película de Ratatouille? Aí xa hai máis. Por aí, por esa banda. Moi ben. Vale, pois en Ratatouille fálase moito desto. Fálase de que hai un crítico gastronómico que toma un plato que se chama Ratatouille, un plato moi de campo, vamos a decir, moi tradicional francés, da campiña francesa, e hai unha escena moi boa na que se explica eso, que os sabores son moi persoales de cada un, da memoria de cada un. Entón, vou a poñer ese anaquiño.
Bueno, pois o mesmo que me podo pasar a min, ou a nené lle podía pasar con un bocata de nata con azúcar, como Dios manda, con un pan como Dios manda, unha nata como debe ser, e un azúcar como debe ser. Si ou non, nené? Claro. Ou un postre que tuvera un pouco un recordo a eses momentos. Aí vamos. Bueno, importante, como preparamos a comida. Antes falamos da preparación, do delantal, da preparación, da suxestión, e donde comemos. Por exemplo, non é o mesmo tomar un plato moi rico nun sitio onde fai frío, correcto? Ou hai unha iluminación que parece que te van a operar, que se ve todo, así con un... Sí ou non? Ahora que se levan as luces vermellas, longitudes de onda e demais, pois é moi importante que todo, que a silla sea cómoda, non? Que o ambiente sea o adecuado. Bueno, esta é unha película que se chama The Big Night, aquí no, isto non, sí? Quen coñece esta película? Unha película italiana na que están como os comensales nun restaurante e empezan a salir platos e platos e platos e platos. Ao principio están todos moi serios, como vos un pouco agora, pero despois a cousa se vai soltando, vamos a decir. Vamos a ver como avanza aquí. Bella, mi neghi un bacio tu, ma perché un bacetto neghi a me? Furba, tu dici sempre no, ma so già che ti va e già pensi me lo dà. Pure i colombi fan così, van di qua, van di là, poi si baciano e che fa? Dolce baciar con volontà, mia nini, bocca e bocca star così. Gira, rigira, biondina, l'amore, la vita, godere ci fa. Quando ti vedo vicina, il mio cor sempre fatica e ti etichetta. Gira, rigira, biondina, l'amore, la vita, godere ci fa. Quando ti vedo vicina, il mio cor sempre fatica e ti etichetta. Quando stasera aspetterò che papà a dormire se ne va. Su come un gatto lì per lì salterò e del dopo in cerca andrò. Zitto le scale salirò, verrò su, ma la porta m'apri tu. Ah, se si sveglia il tuo papà, già lo so che d'un colpo a basso andrò. Gira, rigira, biondina, l'amore, la vita, godere ci fa. Quando ti vedo vicina, il mio cor sempre fatica e ti etichetta. Gira, rigira, biondina, l'amore, la vita, godere ci fa. Quando ti vedo vicina, il mio cor sempre fatica e ti etichetta. Dice il proverbio mia Nini, gioventù se ne va e non torna più. Passa la vita tua così tra l'età di mamma e la pipa di papà. Rose e garofani che so che buche ci vorrebbero per te. Ma se un marito sogni tu già si sa, il marito eccolo qua. Quando ti vengo vicina il mio cor sempre fatica e ti etichetta. Gira, rigira, biondina, l'amore, la vita, godere ci fa. Quando ti vengo vicina il mio cor sempre fatica e ti etichetta. Gira, rigira, biondina. Bueno, pois a importancia de onde se organiza unha comida, a temperatura, o ambiente, como vai cambiando a cena, non? Cando te sentas, despois primeiro plato, segundo e demais. A importancia das texturas. Agora teño que facer unha estadística que fago sempre, se levo, pois, non sei, máis de 10 anos facendo esta charla, que levante a man a persoa que nunca lameu un prato. Lamer un prato. Un prato, unha tapa de yogur, tamén pode valer. Hai alguén que non chupara por aí un prato? Nadie. Vale, todo correcto. Aquí estades todos ben. Non temos que levar a ninguén a terapia. Bueno, aquí vides ver algunhas cousas de texturas, de estimulación da lingua que se están empregando en outros países.
como son estas culleres. Ahora, en moitos restaurantes de estrella Michelin sí que se están empregando moitos pratos con texturas e demais. Aí está un prato. Hai que sacar toda a salsa. Podedes sacarlle unha foto para poñer no Lens se queredes comprar unha por internet, que igual. Isto para a Navidad é o máximo. Aquí, ves? Moitas cousas se inventan, moi interesantes. Bueno, tamén en psicología se di que a habilidade de alguén cociñando para ti, digamos que o cerebro pensa que eres hábil en outras cousas tamén, como por extensión. É dicir, se alguén colle e se pon a cortar unha cebola así, ti dis, quieto, que isto pode ser que sea para todo, que sea así de hábil para todo, non? Pasanos un pouco, porque no cerebro conecta unha cousa con outra. Cando faz algo ben, pensas que todo fai igual de ben, non? Bueno, esta é unha outra película que se chama Comer, Beber, Amar, non sei se a vichedes, que é asiática. E, pois, se podemos verlo. Non sei se o vídeo... Non. Creo que non podo ver esta, non sei por qué. Quedou aí para atrás. A ver. Atrás. Non, quedoume atorada. Bueno, vamos a falar sobre o pan. O pan, os fermentos. O corpo, o noso corpo e os nosos xenitais tamén teñen fermentos. Sí? Non? Ten fermentos, ten... Ui, xa estamos en modo discoteca, quieto. Pois o pan tamén ten un pouco ese componente de olor como a ácido, moi parecido aos fluxos corporais, tanto de homes como de mulleres. Hai pans que teñen ese como se chamaba, o fermento que se gardaba, non? Dunha semana para outra, ese pan que é como máis forte, non? Máis ácido. E esa similitude axuda a que a certos pans nos gusten máis ou menos dependendo se teñen ese aroma semellante aos fluxos corporales. Sabor salgado. Por que ás persoas lle gusta o sabor salgado? Hoxe tuvemos que botarlle sal a unha cousa. Valeria tamén lle meteu sal, a que sí? Por que nos gusta a sal e por que necesitamos? Bueno, nós somos auga e sal. E os fluxos sexuais tamén saben salgados. Se ou non? Entón, hai moita similitude entre esa sensación e que nos platos de gastrosexoloxía teñen que combinarse salgados con dulces, despois veremos as combinacións, pero o sabor salgado é moi importante porque se nos parece moito o que, pois, cando ti lames unha pel, sabe salgada. Os fluxos corporales sexuais saben salgados. Entón, hai moito vínculo. E para eso busquei unha película que me gusta moito, que se chama Tampopo, non? Pois si tenes que apuntar todos. Tampopo é unha película xaponesa na que aparecen escenas gastronómicas, bastante de gastrosexoloxía, diría que é unha película moi de gastrosexoloxía. En esta escena aparece clara esa relación entre o salgado do corpo e o salgado, neste caso, dunha ostra, que a Daniel non lle gusta, pero a Valeria sí, e vamos a vela. Esta é a película, Tampopo. É bastante random. カキよ。ちょっと見せてくれ。これ一つ売ってくれないか。いいわよ。開けてあげよっか。
から食べるといいわ。くすぐった。Bonita imaxe, eh? Tedes que ver esa película. É un pouco extraña, antigua pero extraña ao mesmo tempo, pero creo que queda claro esa relación entre que as persoas sabemos salgadas e os alimentos tamén. Eu sempre incorporo despois desto un prato que propoña o chef que teña pues, eso, esa explosión salgada de sensación de estar na praia. Non sei se ahora a Daniel xa lle poden gustar un pouco máis as ostras ou non. Tú que dis? Ti que dis? Si, gustouche máis con esta película, non? Sí, están mellor marinadas. Sí, biches que non marinadas, moi ben. De madeira tampouco era? Sí, no. Bueno, pues ahora hai que probar coas galegas. Bueno, vamos a pasar a segunda parte, que teño que cambiar de presentación aquí. Bueno. Okay. Agora vou explicar o mecanismo do picante. Teño que preguntarlle a Daniel tamén. Daniel, gustache moi picante, medio picante ou nada de picante? Moi picante. Ai, mi madre. Quieto. Bueno, entonces, ahora vai a estadística outra vez. A ver, que levante a man as persoas que lle gustan moi picante. Vale, moi ben. Ajá. Ahora, baixade. Agora, os que vos gustan medio picante, un pouquiño solo. Ajá, moi ben. E agora os que vos gusta nada picante. No, aquí chegache todos os picantes. Por aí unha tímida, que non lle gusta moito picante. Vale, entonces, se eu fixera unha cena para vos, para todos, atinaría se fixera un plato picante ou non? Non, porque uns vos gusta moito, outros vos gusta pouco, entonces é posible que os que nos vos guste vos moleste, os que gusta moito que lle falte, sí? Entón, sempre que facemos isto, sempre, cando hai un menú de degustación na presentación, se ten que facer un prato que teña o picante, digamos, que podes ir incorporando picante para personalizar ese prato. Ti podes facer un prato moi pouco picante e que cada persoa lle vaya incorporando picante. Por exemplo, Daniel, pois incorporaríalle 2 culleradas do que sea, que lle poña de picante a maiores. Xa nos caeu o tenderete, Daniel, aquí. Chiringuito. Desmontóusenos. Aí está. A ver que che axuda. Dalle aí. Valemos para todo, veña. Bueno, entón, como funciona o mecanismo do picante? Bueno, nós temos uns receptores na lingua, que son os receptores de dolor, e esos receptores son estimulados pola capsaicina en caso de que sea un pemento picante, e hai diferentes niveles de picante. Vale? Entonces, que lle pasa ao cerebro? Cando se estimula esta lingua, os receptores de dolor, o noso cerebro pensa, estoume queimando, porque é como un sistema de seguridade. Vale? Cando metes unha culler quente na lingua, serían os mesmos receptores os que estimulan o picante. Que fai o cerebro para compensar este dolor? Suposto dolor do picante. Activa endorfinas, e por eso empezamos a sentir calor, taquicardia, como, ai, por favor, este pemento de Padrón viña, non? E por eso se activa esta sensación. Que pasa? Canto máis experiencia teña de probar picante, o umbral necesitarei máis cantidade de estimulación na lingua do picante para ter a mesma sensación que tiña pois fai 4 anos atrás, non? Necesitarei máis. As persoas que non lle gusta o picante, como non entran en ese, digamos,
experiencia sempre van a estar con esa sensación de que non lle gusta o picante. Pero os que estades ahora no medio, seguro que pouco a pouco ides ir incrementando ese nivel para tener a mesma sensación corporal de taquicardia, calor, porque ao final o que facemos é activar unha fábrica de sustancias de endorfinas que temos no cerebro, como unha fábrica, e co picante actívase. E tes esa sensación de rubor e demais. Bueno, a película moi gastrosexolóxica é Como agua para chocolate. Sí? A ver quen a veu? Quen? Bastante xente por aí. Por aí se sabía eu que nada, Sí. Bueno, pois é unha película mexicana na que hai unha receta que se chama as codornices con pétalos de rosa. A verdade que na película pasan moitas cousas coa comida todo o rato, pero nesta escena explícase moi ben o tema de as sensacións do picante, non? Como esa respiración un pouco como acelerada, calor, non? Esa sensación que se non te pasas co picante pode ser agradable, pero se me paso, por exemplo, a miña compañeira Dalí que non lle gusta o picante, que se chama... Espérate, non te vexo, tote fichada. A ver... Esa compañeira de aí da esquina. Sí, como te chamas? Fátima. Fátima non lle gusta moito o picante. Exacto. Entonces, o importante é que lle faga un plato rico a Fátima, pero que Fátima decida se quere incorporar e canto picante quere incorporar, non? Eso é o máis importante para que Fátima non pase unha mala noite e que lle guste a comida que estou a facer. Ahora vamos a ver esta escena de Como hago para chocolate. Tita, como hoy cumple un año de ser la cocinera del rancho, me permití traerle estas rosas. Bueno, poñovos en situación. Él está casado coa irmán, vale? Con esta, que está aquí. Tíralas. E a nai non lle gusta nada este tema. No las tires, mi niña. Puedes hacer con ellas las codornices en pétalos de rosa. Non se vai ver, non se vai ver, tranquilidade. Tiene demasiada sal. Con permiso, me siento mal.
Tal parecía que en un extraño fenómeno de alquimia, no solo la sangre de Tita, sino todo su ser, se había disuelto en la salsa de las rosas, en el cuerpo de las codornices y en cada uno de los olores de la comida. De esta manera penetraba en el cuerpo de Pedro, voluptuosa, aromática, calurosa y completamente sensual. Parecía que habían descubierto un nuevo código de comunicación, en el que Tita era la emisora, Pedro el receptor, y Gertrudis la afortunada en quien se sintetizaba esta relación sexual a través de la comida. Bueno, como é para todos os públicos, parei aquí a película, despois xa seguides na casa, vale? A mirar o resto. Tamén é para todos os públicos casi, Bueno, o importante dos contrastes na gastrosexoloxía. Bueno, vou a explicar algo, vou utilizar a Daniel todo o rato porque igual cobra tamén, igual traballo non traballo, vamos a... Entón, Daniel, porfa, podes levantarte un momentiño. Vamos a explicar aquí o que é a habituación. Vamos aquí, hai contrastes, vale. Vou a poñer un exemplo máis fisiolóxico, vale? Imagínate, Daniel, que eu che toco aquí. Aquí. Bien, gústache? Sí. Vale. Agora vou tocarlle outra vez. Gústache? Sí. Pero é distinto. É distinto? É distinto, sí. Que notas diferente? Non sei. Estás raro? Sí. Pois imagínate, Daniel, que este tocándoche aquí, non sei, 7 horas seguidas. Como te notarías? Pois supoño que normalizaría como, non sei. Exacto. Estarías incómodo un pouco. Sí, incómodo, pero acabaría sendo como levar unha chaqueta. Exactamente. Que che pasa, por exemplo, Daniel, cando ti compras un perfume, pos o perfume novo, cheira moi ben, sí? Pero despois pasan 2-3 semanas e o perfume como que lle pasa ao perfume? Cheira igual? No, vai perdendo o olor, xa non o cheiras igual. E sabes por qué? Porque te acostumas, supoño. Exacto, porque nos habituamos, porque temos un mecanismo no cerebro, vamos a poñerse aquí no sol. Aquí. Temos un mecanismo no cerebro que fai que é un sistema de seguridade, que se habitúa, non? Ti, por exemplo, imagínate, escoitas unha gota no baño, ton, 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 isto pasa moito. Sí. Nos pisos de estudiante pasa máis. Sí, pasa bastante. Pero chega un momento que lle pasa, escoitas a gota ou xa non? No, xa non escoitas. Porque é un mecanismo de seguridade de cortar información. Que pasa cos pratos? Por exemplo, pois que se eu, por exemplo, lle fago un postre con moita mel e azúcar e chocolate por enriba, Daniel, que che vai pasar? Que é demasiado doce. Exacto. Entón vai chegar un momento que a primeira cullerada che vai gustar, pero na segunda e na terceira vai che molestar. E o teu cerebro que fai é desconectar da información. E xa non sabes se a primeira sabe igual que a segunda, que a terceira e que a cuarta. Entón, para evitar eso, para evitar os contrastes, por exemplo, se eu toco aquí, despois teño que tocar aquí, despois teño que tocar aquí. Non podo estar tocando no mesmo sitio. E na gastronomía pasa igual. Se eu estou estimulando, lle dou xamón, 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 por moi bo que este xamón, chega un momento que me dis, non sei, dame un pouco de pan ou algo para cambiar. Sí, un pouco de melón. De melón, mira, ele aí saco o contraste. Entonces, nos platos que teñan 12, temos que intentar encontrar unha compensación. Isto pasa moito nunha empanada. Sabes que empanada é? Empanada de bacalao con... Pasas. Exacto. Aí hai un bo contraste, que un diría, como funciona a empanada de bacalao con pasas? Pero é porque ten contraste, 12, salgado. Entonces, o noso cerebro, cada mordisco, a estimulación é diferente. Sí? Sí. Gústache? Sí, é das miñas favoritas. Estou atinando en todo, cuidado, E despois tamén poderíamos facer frío e quente, non? Pois, por exemplo, un chocolate quente con... Pois unha bola de xeado. Se pode ser cítrica, mellor para compensar. Entonces, cada mordisco pode ser diferente. Podemos combinalos, podemos tomarlos por separado, vale? Podemos tocar aquí, podemos tocar aquí. Sí ou non? Bueno, vouche deixar sentar, que está... Un aplauso para ele, que está moi tocado. Entón, é preciso, incluso nun plato podemos facer doce salgado, frío quente. Quero dicir, o noso cerebro precisa tener estimulacións diferentes, porque senón chega un momento que escoito unha música que é moi constante, moi monótona, ao final xa non la escoito.
Estou tomando algo doce e tomo 2 ou 3 trozos e xa non quero máis porque xa o meu cerebro desconecta, porque é unha información demasiado recurrente e a mesma, non? Vale. Bueno, aquí Ratatouille tamén ten un vídeo pequeno no que combina un sabor salgado con un doce. Vamos poñer. Oh, Gusteau was right. Oh. E queixo. Yeah. Oh, amazing. Each flavor was totally unique. But combine one flavor with another, and something new was created. Pillaron. Bueno, importancia tamén das texturas. Antes vimos diferentes elementos que podemos empregar, que estimulan, que son rugosos e demais, pero hai unha película que combina xelatina, sale un pemento de Padrón, a ver se localizades, moi importante, unha película americana con un pemento de Padrón, eso é importante. Aparecen bebidas espumosas, aparece cousas que están máis ricas, cousas que non, digamos que está como estimulando diferentes tal. E a escena ocorre ao lado dunha neveira. Quen sabe quen é? Alguén sabe a película? Como? 9 semanas e media, moi ben, aí, moi ben, moi ben. Pois vamos a ver a escena, entón, desa combinación de diferentes texturas e sabores. Aí, sí, aí. Put it right on the spot. Right on the spot. Yeah. Oh, that's nice.
apto para todos os públicos. Aí está, cortando no momento adecuado. É importante isto, Bueno, pois a importancia das texturas. Aquí sempre eu fago un xogo con tapar os ollos, con probar algo e saber os ingredientes que teñen, que saben é un xogo moi interesante para fomentar a atención gastronómica. Bueno, a ver. Vou para atrás. Bueno. Falando de texturas, nesta mesma película de Tampopo, que sigo empregando, hai prácticas noutros países, este xaponés, que me parecen interesantes tamén traer para ver se sodes capaces de facer isto que van a facer agora con a textura dun ovo. Antes falamos dos ovos tamén, ti non estabas, pero falamos da importancia de ter galiñas, de ter ovos de calidade e demais, e a veces utilízanse certos ingredientes para facer certas prácticas. Vamos a ver unha. A ver se a teño. Creo que sí, no. Onde estás? Aí, creo. Ui. Non me quere entrar. A ver. Aí está. Tedes que ir contando cantas veces pasa o ovo dun lado para outro. Bueno, a yema do ovo. Una. A baixa temperatura, Así son as cousas en Xapón. Os ovos son de calidad tamén, Non sabemos se a nata, pero os ovos aí, bien. Bueno, son diferentes texturas, diferentes... Algúns probaredes, a ver se eso se pode facer ou non se pode facer, cos ovos da casa ou non, cos do supermercado. Bueno, o máis importante, pois eso, un pouco volvendo outra vez, non sei en que minuto estamos, que xa me perdín, como vamos de tempo? Necesito un temporizador. Moi ben. Pois, un pouco para ir xa acercándonos ao final, pois eso, falar que os afrodisíacos que hai que desmitificalos, que moitas cousas non nos gustarán. Evidentemente, cando falamos de espárragos, pois os espárragos teñen unhas sustancias que fan que os homes produzcan máis esperma do normal. Vale. As ostras teñen zinc e tamén fan que se produzca máis esperma do normal. Que pasa? As ostras son... Digamos que temos unha suxestión cultural sobre as ostras, porque as ostras precisan polo menos 10 horas para facer efecto, o zinc que ten na ostra. E a xente, cando toma as ostras, pensa que lle fai efecto os 5 minutos, sí ou non? Empezan, que está tomando moitas ostras, fíjate. E claro, non che vai facer efecto hasta o día seguinte, co cal esa noite o que fagas non é das ostras. Vale? Entonces, hai moitos afrodisíacos que hai que desmitificalos, que realmente é moito activar a nosa suxestión, o noso cerebro, darlle tempo para conectar con esa sensación, con ese sabor e con esa relación,
e que ese produto poda producir máis placer se o faz desa maneira adecuada e que che axude a, digamos, estar máis desinhibido e ter unha relación sexual máis placenteira despois de inxerir os alimentos desa maneira. A importancia da suxestión do sistema nervioso central e das endorfinas que nós mesmos producimos, que non nos teñen que producir ningún outro alimento externo. E, bueno, o chocolate tamén é outro alimento que ten unha sustancia química que se parece moito á sustancia que segregamos cando nos namoramos. Por eso ocorre, según varios estudios, que as mulleres temos máis gañas de tomar chocolate nos días que estamos ovulando, nos días máis fértiles, vamos a decir. E por eso dicen esa frase de o chocolate é o sustitutivo do sexo. Pero non é que sean sustitutivos, só que cando tes unha sensación de querer ter esa sensación de estar namorada, de estar con alguén, de estar a gusto, e non o tes, pois podes escoller un anaco de chocolate, non? Vale. Para finalizar, quería contaros un pouco lugares donde, porque creo que estuve falando con diferentes personas de diferentes países, de Tenerife e demais, donde se impartiu gastrosexoloxía. Tamén antes falamos con o noso compañeiro de estrellas Michelin, de restaurantes, de como eran os chefs e demais. Aquí, gastrosexoloxía polo mundo. Vale. Bueno, un pouco de exemplos con produtos que só traballar cando fago as presentacións. Este foi gastrosexoloxía do Albariño, no Concello de Cambados, co Concello de Cambados, diferentes donos de bodegas, a denominación de orixe en Rías Baixas, a denominación de orixe en Orujos de Galicia. Entón, con todos os produtos, podemos facer combinacións e explicar o que é a gastrosexoloxía e degustar. Podemos facer po ano que ven en Pontevedra con produtos de Pontevedra. E así vamos comendo algo tamén, non? Porque a gastrosexoloxía sin comer é un pouco así como difícil. Despois, isto foi no País Vasco tamén, con produtos do País Vasco, con outro chef. Isto foi en Tenerife, no Hotel Mensei, tamén con chef estrella Michelin. Aquí foi no Museo do Cava, en San Sadurní de Noia, onde está Freixenet, Codorniu e demais, con varias bodegas e co Concello de San Sadurní de Noia, e tamén fixeron un chocolate especial con diferentes intensidades de picante. Tamén para que hai unha fábrica de chocolate que se chama Simon Col, que supoño que vos sonan, que teñen esos paraugas, esas latas vintage de chocolatinas. Este Javier Olleros, ten 2 estrellas Michelin, que do Grove, onde eu nacín. Tamén unha entrevista que lle fixen e que isto é en Lalín, con produtos de Lalín, co Concello de Lalín, tamén, que se fixo unha ponencia de gastrosexoloxía con produtos. Isto en Portugal, tamén, que se fixo tamén Isto é no Talaso Atlántico, en Oia, tamén. E, bueno, tamén con Jesús Sánchez en Cantabria, coa Universidade, que ten agora 3 estrellas Michelin tamén. O que facemos é, pois eso, un menú de degustación e unha explicación, como a que estou dando hoxe, pero con pequenas degustacións que simplifican o que estamos explicando durante esta xornada. Espero que vos gustara, que podades aplicar algunha das técnicas, algunha das combinacións para o vosso cociñar, e recordade que sempre, sempre, sempre tedes que poñer o delantal. Moitas gracias a todos. Moi ben, pois imos co turno de preguntas, así que ide levantando a man e buscando a persoa da aula que estea por aí co micro e imos cas preguntas.
pregunta? Fame? Fame? Un pouco, tal vez. Eu teño fame tamén, Sí. Sí. De feito, sí. Sí, Valeria? Gracias, ahora sí. Bueno, me dieron ganas de comer ostra ahora. ¿No? ¿Dónde se puede comer ostra aquí? Bueno, alguien que me dé el dato después, por favor. Casa de Daniel, no. No, casa de Daniel no. No. Oye, no, mira, me parece muy interesante esto que decías, ¿no? Que en el fondo, para que haya una experiencia completa, uno tiene que conocer igual la biografía del otro, ¿no? O sea, es muy personalizada la experiencia gastrosexológica. Entonces, ¿cómo lo combinas, por ejemplo, con estas experiencias con los cocineros, con los chefs? Porque hay, bueno, como o hay una relación con los comensales, se le pregunta. O sea, pienso que hay un componente muy particular, muy singular, que hace que la experiencia funcione, y cómo llevar esto o cómo se, ¿no es cierto?, se relaciona o se tensiona con una experiencia más general, como para un público más amplio, pues, supongamos una cena, qué sé yo. Exacto, cando é un grupo amplio, que a veces pues, son 50 persoas, 100, depende. O que se intenta facer, primeiro, hai produtos que son peligrosos, que pode ser que non lle gusten a todo o mundo, con lo cual eso temos que retirar do diseño de menú, porque sempre falamos, non? Eu envío como un guión e tens que facer un que teña estas texturas, outro plato, el suxieren platos, pero ten que ter quente e frío, sempre ten que haber unhas variables. Por exemplo, no picante ten que ser que podas incorporar picante, co cal personaliza cada un o seu. No salgado, se por exemplo, imagínate, pois hai moi típico algún tipo de ova de peixe ou alga ou que sexa, sempre veñen os ingredientes máis como separados, os que son, digamos, que podrían ser que non lle gustar a algunhas persoas. Entón, hai que intentar dar a opción de que se poda personalizar ese plato, non xa mesturar todo e incorporalo nun plato, porque é moi posible que non atinemos con esa persoa non lle guste algo do que está incorporado nese plato. Entón, para eso sí que intentamos que non haya, digamos, ingredientes de dudosa... Ostras, non. Ostras, non podemos poñer. Porque o 50% non me gustar. Se puxeras un plato picante e non deixaras a opción de incorporar, a metade dos comensales non comerían o plato. Entón, hai moitas personalizaciones que se deben estar, digamos, que abertas a que ti podas ir combinando as cousas según ti queiras, non? Pásame un pouco, por exemplo, quente e frío. O típico que pensas, un culán de chocolate quente con tal. Hai xente que lle pon a bola de cima, non? Cima derretese todo un asco. Ese plato. Podía ser un plato moi bo, porque se está separado, ti podes facer combinacións, se quere comelo xunto, se quere comelo separado, pero forzar xa a combinación, sabendo que a mellor a min non me gusta comelo desa maneira, non? Pois pasa moito, pero sí. Pero hay como principios generales, como la tensión, ¿o no? Sí. La contradicción. A atención é o máis importante, porque hoxe en día o máis importante é poder desconectar e conectar coa comida. E co sexo igual. Pasa un pouco ahora co tema dos móviles, de levar o móvil á cama e estas cousas. O sea, conectar co momento presente, co momento que estás comendo ese prato, coa persoa que estás, a temperatura que hai, é moito de traballar con atención, porque non habería outra maneira de poder facelo, non? Igual unha relación sexual, se non estás concentrado no momento presente, non vai. Pois na gastronomía tamén funciona igual. ¿Sí? ¿Vamos a comer? ¿Sí? ¿A la arriba? Hola, bueno, primero muchas gracias. Ya lo comentaste, pero yo creo que lo de la alimentación es algo fundamentalmente cultural. Aquí en Galicia se supone que nos tiene que gustar el marisco a todos. A mí particularmente, o sea, vale, lo tengo que comer porque está buenísimo, pero es que yo no le encuentro... Comer una nécora, por ejemplo, yo... Una aberración. Me parece pues una araña, por decirlo claro, de alguna... Claro. Sí. Y luego, por ejemplo, en otros países, por ejemplo en la India, no conciben comer sin picante. Y cuando tú le pides algo sin picante, te dicen, ya no tiene ninguno. No le pican. Y para mí...
tiene muchísimo. Sí. Luego, encontrar pescado en Marruecos es complicadísimo. Allí no hay pescado. Entonces, yo creo que tiene que ver también, bueno, ya lo explicaste. Coa cultura. Claro, totalmente. Coa cultura. Sí. Sí, eu veño ahora, fai 3 días estaba en Túnez. Ali dice le jar, para que le, no, jar, picante, le jar. A miña filla decía le jar, pero decía, non pica. Pero claro, para eles que teñen un umbral, como do que falábamos antes do perfume, de non sei que non sei quanto, teñen un umbral tan alto, eso non é picante, non notan o picante. Teñen o umbral xa tan arriba que non o van a notar, non? Yo en la India me cansaba de decir no spicy, pero nada. Claro, pero para eles eso non é spicy porque non o notan, non é que non teñen esa percepción de que pique porque xa necesitan tanta cantidade para ter esa sensación. Sí, no. Y luego otra cosa que en Marruecos, que es todo muy especiado, ¿no? Hablando con ellos, o sea, no sabe cómo somos capaces de comer aquí la comida tan sosa y tan insípida. Claro, entonces es totalmente algo cultural. Sí, bueno, tamén se ves de Centroamérica ou de Sudamérica que dicen que cociñamos en sazón, é dicir, que non lle damos vidilla a algunhas comidas, non? Que son como moi planas para eles. Pero eso tamén é un umbral que tes un umbral de condimentos, tes un umbral de picante, entonces ti partes desa base. A tua compañeira que dicía que non lle gustaba o picante, parte dunha base completamente diferente. Entonces, sí, claro, evidentemente, pero xa é pensar de que para eles eso non está moi especiado nin está picante. Está para ti, porque ti tes umbral todavía, tes que traballar aí máis os viaxes. Yo creo que a los niños en México ya nacen con chile en el biberón, porque vamos... Bueno, os batidos poñense unha cousa ao redor que se chama chilito, e despois hai uns tamarindos así, como unhas boliñas que ten chilito por fora, e xa se comen desde pequeno, entonces, normal. Bueno, gracias por la conferencia. Nada. Hay una cosa bien curiosa que es un tema que destroza una mesa cuando lo introduces y quería preguntarte sobre tu opinión, ¿no? Porque tú estás en una mesa con un grupo de gente que no se conoce mucho y dice, ¿sabíais que me han dicho que cada uno hace el amor del mismo modo que come? Y entonces a partir de ahí ya Aí teñen cuidado, pero isto dillos ao principio para que se condicionen, xa para que fagan coas mans ou... Bueno, era unha... Isto pasa un pouco tamén cos queixos, o dos umbrales dos queixos. A xente que lle gusta os queixos fortes, a xente que lle gusta os queixos curados, a xente que lle gusta o queixo fresco solo. Tamén está moi relacionada con que non che gusten certos sabores corporales. É dicir, alguén que lle gusta o queixo azul e o queixo curado soe ter máis tendencia a ter relacións ou sexo oral, por exemplo. Entonces, bueno, se pos unha tabla de queixos, ti xa sabes o que non, o que sí. Xa faz unha preselección sen ter que facer ningún análisis moi profundo. Porque, ao final, o queixo son esos fermentos lácticos. É moi parecido. Gracias. Nada, a ti. Está todo o mundo pensando que queso azul tomo, non tomo. A ver, como de curado. Hola. Sí, onde estamos? Aquí. Ah, vale, hola. Sí. Primeiro, moitas gracias. Nada, a ti. Decirche que parece moi interesante o concepto de relacionar o delantal co feito de dedicarlle tempo ás cousas, neste caso coa comida, pero máis levalo tamén, para min, levalo xa en xeral, especialmente agora, no tempo de inmediatez no que vivimos, de consumismo, de querelo todo para onte, e de que pareceme moi bonito o feito de pararse un momento, poñerse o delantal, cociñar sen presa, comer sen presa. Eu, por exemplo, como moi rápido, meus pais dime sempre que non disfruto a comida. En parte estou un pouco de acordo, dá moita rabia, porque como máis calma para todo. Pareceme como que o tema do delantal é como de maneira metafórica ou simbólica, de parar e reparar. De pararse, poñerse o delantal, cociñar sen prisa, cortarlo todo ben, facelo todo bien. Isto pois para relacionarlo con, pois creo que sei, cos estudos ou cos teus hobbies ou outras cousas. Claro, que está pasando moito que, digamos que, vamos a pensar que o noso cerebro é como unha máquina que vai un pouco lenta.
E nós estamos facendo as cousas moi rápido. Entón non lle damos tempo a que chegue a información necesaria para que o que estás saboreando os sabores ben, para que o sexo que estás tendo o teñas ben, é todo como moi inmediato. Despois pasamos de que as persoas ahora xa hai moitos postos de comida que tens que comer de pé, ou na calle, non? Entonces, non lle estamos dando tempo ao noso mecanismo, que sigue sendo o mesmo de fai millóns de anos, e non lle estamos dando tempo a que chegue a información. Pasa un pouco coa saciedade. Cando comes, a sensación de estar cheo tarda un rato en chegar ao cerebro. Entón estamos pum, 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 e ao mellor, se lle deras 2-3 minutos ou que sexa, chegaría a información e deixarías de comer, tal vez. Pero non lle damos o tempo. Entón, ao non lle damos o tempo, non eres capaz de acumular endorfinas suficientes, por exemplo, para ter unha relación sexual completa, ou para que ese produto che produzca ou teñas as sensacións ou seas capaz de adiviñar os ingredientes, por exemplo, non? Porque como todo, como un todo, que isto pasa un pouco nas hamburguesas, eso, que como un todo, non? Se comes hamburguesa por separado son un montón de ingredientes e podes combinar diferentes, se comes enteiro é unha cousa. Entonces, hai que darlle tempo porque o cerebro vai máis lento que o que estamos a facer a nos. Nos vamos moi rápido e o cerebro vai, pois como pode, con ese mecanismo que necesita tempo. En relación con isto, ti crees que podría, que máis agora que antes, evidentemente, pero crees que podría ter algún tipo de relación co tema do uso do móvil, das redes sociais e todo isto? Da inmediatez, do scroll. Sí, por exemplo. Sí. Bueno, hai moitos de alimentos tamén, estou vendo tamén moito de porn food, ¿no? Que se dice, ¿no? Pero sí, claro, ao final estamos dando todo tan rápido que o cerebro non lle dá tempo a facer o proceso que ten que facer para facer o proceso desde o principio hasta o final. E xa estás na seguinte cousa, porque mellor ti comeches e xa estás que quedaches con alguén. Quero ter unha relación sexual con alguén, non sei que, xa me está sonando o móvil, unha alarma ou outro. Non eres capaz de, digamos, estar no momento presente. Estar no momento presente é o máis importante para que as cousas saiban, para que as relacións sexuales terminen ben e demais. Parece que poñer modo avión, calefacción, bo ambiente, unha luz así tenue, vermella, e aí vamos. Unha pregunta máis? Daniel? Ale arriba. Vale, perdón. Bueno, muy interesante, sobre todo creo que esta última reflexión. Yo estaba pensando en todo el movimiento slow food y sí, cómo resistirnos a ese vertiginoso ritmo del capitalismo que al final es el ritmo del consumo y que ya con la explosión digital pues lo tenemos todavía más potente, ¿no? Me ha llamado la atención de esa expresión que has utilizado, ¿no? De porn food. Porn food, sí. Y bueno, con el sexo también, ¿no? O sea, el consumo de pornografía. Todo ¿no? inmediato, sí. Hace que mucha gente tenga una vida sexual penosa, Problemas, porque luego sí. en la realidad se necesita, pues, ¿no? Ese tempo lento para realmente suscitar el placer. Entonces, claro, ¿no? Quizás llevarlo un poco también, ¿no? Al asunto de un lado filosófico, pero también psicológico, anedonia, ¿no? Se está utilizando este concepto, niega y, ¿no? Hedoné, placer, para caracterizar, me oigo como en estéreo, ¿no? Para caracterizar esta experiencia contemporánea o falta de experiencia contemporánea, esta carencia pues ligada a que no, o sea, ese ritmo vertiginoso no nos está permitiendo disfrutar de pues las experiencias que, vamos, como especie humana tenemos a nuestra disposición precisamente por nuestros sentidos, ya sea, ¿no? El gusto, el olfato, ¿no? Se hablaba de eso también esta mañana. Entonces, sobre todo yo creo que es un asunto
nos afecta a todos, pero muy mucho a las jóvenes generaciones. ¿Cómo defender la lentitud? Claro, aquí en psicología e sexoloxía hai un índice moi alto últimamente de desexo sexual inhibido, tanto en homes como en mulleres, por o estrés e o cortisol moi elevado, non? Estamos falando de cortisol, niveles de cortisol e demais. O único segredo que podes facer é ser consciente de que eso está pasando, que hai varias variables que podes controlar, e desconectar desas variables. Por exemplo, apagar móvil, iluminación e tempos. Se tes deseo sexual inhibido é porque hai varias variables que están afectando. Hai que analizar que variables están afectando e ir desconectando esas variables para dar ese tempo, porque o noso cerebro funciona a unha velocidade que vai moito máis lenta do que está pasando. E por eso hai deseo sexual inhibido, por eso hai anedonia, e por eso ocorren estas cousas. É o que está a pasar. Pero ser consciente, ser autocrítico e decir non, teño o teléfono encendido na mesita, saltándome mensaxes, non sei que, non podo estar concentrado no que estou a facer, non? Estou a comer, estou co teléfono, pois vamos a poñer unha tal que cando estamos comendo o teléfono ten que estar, pois, que non está encima da mesa, por exemplo. É un detalle, pero un detalle que influe moito en como vas a degustar eses pratos. Sí, boas noites. Boas. Quen é mellor amante, un bo cociñeiro ou un bo Espera, larpeiro? empezamos outra vez. Volvo a preguntar. Quen é mellor amante? Mellor amante, Sí. un bo cociñeiro Sí. ou un bo larpeiro ou alguén que sabe apreciar a comida, a boa comida, os bons sabores, as boas texturas. Bueno, se eres un bo cociñeiro, bo chef, tens que saber apreciar eso tamén. O que pasa é que no chef xuntase unha cousa, que é habilidoso coas mans. E o larpeiro pode ser habilidoso só comendo. Entonces, preferiría ter as dúas cousas nunha persoa, se pudera escoller, pero creo que é un tema de habilidade, de ser habilidoso, de ser meticuloso, de estar no detalle. Eu creo que o que son habilidades que se poden ir sumando nunha persoa, non? Ser habilidoso, meticuloso, cociñas ben, teñen que gustarche a comida, e iso pensas tú que por extensión pode ser que teña outras habilidades extraordinarias tamén esa persoa. Que combinación de alimentos é a menos afrodisíaca? E non me refiro a unha fabada. A ver, eu xa digo que non falo de afrodisíacos, pero calquer combinación, antes falábamos de personalizar, ¿no? De que teña que ser moi personalizada a combinación. Primeiro tens que coñecer a persoa, porque combines o que combines, se esa persoa hai algún deses ingredientes que lle produce ou tuvo unha experiencia negativa con ela, non, eu traballo moito en psicoloxía con trauma e demais, tens que saber eso. Por lo menos 2 ou 3 cousas desa persoa deberías saber se queres cociñar para esa persoa. ¿No? Igual que pregunta un chef, ¿no? Algún tipo de intolerancia, lo que non che guste, non sei que isto non se preguntaba antes nos restaurantes. Antes, pues, alergia tal, pero alguna intolerancia, algo que non lle guste, e entonces ti dices, bueno, pues mira, eu non tomo coliflor e pimento, por exemplo, ¿no? Entonces personalizan o prato. Entonces, eu creo que máis ben algo máis personal, máis que combinacións que non tal. Ahora, si, como falamos antes da habituación, non mesturaría algo de mel con chocolate, por exemplo, porque me iban palagar moito. Ou non poría algo, que sei, peixe con unhas ovas de non sei que de salado e pasarme de tal. O sea, é cuestión de que balancees e intentes que haya contrastes. Dulce salgado, quente frío, texturas diferentes, eso é o máis importante. Para que a combinación, digamos, estimule o doble de unha combinación calquera, non? O ordinaria. Sí? Que, Daniel? Vas comer? Tes fame? Eu teño un comentario e unha pregunta. O comentario é que eu estou moi en contra da tarte de queixo a cal lle botan queixo azul.
E xa que estamos, pois o digo, porque hai varios... Ui, Empezou a poñerse de eso moda... di moito de ti, Empezou a poñerse de moda en Santiago, Sí. por favor, non máis. Pero queixo azul que poñan aparte un pouquiño por si queres botarlle E sobre algo todo, de se queixo alguén azul. o Ou unha queira crema de facer, queixo que azul. avise, porque me pasou algunha vez pedila, eu son moi fan da tarta Oxe de tomei queixo. tarta de queixo, arriesguei, aí arriesguei. Eu son moi fan das tartas de queixo, pero e son moi fan do queixo azul, pero non me gusta Está poñéndose de combinar. moda isto. Hai que andar No. coidadiño, coidadiño con pedir tarta de queixo e non preguntar, Sí. Que esta cousa, eso por Santiago, non? Sí, se es en Santiago vin que empezou a poñerse de moda. É moito arriesgar eso, Sí. Pareceme a Así min. que é unha moda que espero que non siga adiante. A miña pregunta iba máis por o tema das modas, porque me pareceu moi interesante o que comentabas, a perda dos sabores tradicionais, diferentes, porque agora cada ano parece que só hai un único sabor, pistacho, 2024. Dubai. Chocolate de Dubai. Eso, aí va. Sube- Crema Lotus, sube 2 galleta euros, Lotus 2 euros máis, 2025 e ahora eso, chocolate Dubai Chocolate 2026. Dubai, Parece sí. que todo ten que saber a unha mesma cousa, incluso eso, coller unha hamburguesa e meterlle de repente eso, Queixo galleta azul, Lotus. queixo azul. E digamos, non sei, é moi triste desde o punto de vista gastronómico que esas modas e homogeneización e reducción a un único sabor. E bueno, que opinas por aí? Eu creo que está pasando máis en España. Sí? Sí. Non vexo que este pasando en Portugal. No. Por exemplo, pasa Portugal, os postres Sí. saben diferentes. O bacallau nunca... A manteiga sabe a manteiga. Non se sabe o que están vendendo no supermercado aquí. Hai as sobremesas en Portugal saben intensas todavía como sabían antes. Aquí é que é difícil encontrar os ingredientes. Ti queres cociñar algo que che saiba a unhas natas de Portugal, pero queres facela aquí en Galicia, ti non tes os ingredientes. Porque onde vas a buscar esa nata? Xa tes que ir a un sitio de estrellas Michelin, un distribuidor que teña unha nata especial, é un evento, eso sí que unha ceremonia. Eso, o do polo, que tiña que esperar hasta o sábado, era pouca cousa, porque é como un evento, non? Entón, eu creo que se está perdendo aquí, está se perdendo porque hai moito supermercado de marca blanca, Mercadona, vamos a falar, da outra vez, sale Mercadona todo o día, oxe. É como este o sabor que hai, o chocolate de non sei que, é o que hai. E hai 2 ou 3 e xa, non? Entón, bueno, ao final tes que acabar no supermercado un pouco máis caro, como especialidade ou un Gadis ou o que sexa, donde todavía venden marcas de sabores de antes. Pero vas a outros países, isto non pasa. Creo que está pasando aquí. Sí, por ali arriba. O sea, que tarta de queixo con queixo azul. Estou asustada, vou ter pesadillas esta noite. Sí. Cuidado, Hola. Debate. Eso para escoller parella é moi importante, hai que falar deso primeiro. Ter fillos, como queres a tortilla, isto son temas de conversación delicadas. Sí, por aí arriba? Quería engadir que tanto no aspecto gastronómico como no sexual pareceme un engadido importante tamén os estímulos auditivos, en concreto a música. Sí, isto pasa tamén na habituación, como comentábamos antes, que hai que empregar estímulos auditivos, olores, visuais, a temperatura e demais, pero que é importante eso, que non sexa algo monótono, que intentemos que sexa unha música que este estimulando diferentes sons en diferentes momentos, que non sexa algo monótono. Eso é moi importante. Por exemplo, non me poría unha música de relaxación de yoga para comer, por exemplo, sabes? Ou unha de ondas, como é? 700 hercios, 400 hercios, como estamos cos hercios ahora? Depende, para que sea, os hercios son diferentes. Pero sí, que é moi importante complementar, digamos, ese ambiente, esa ceremonia, e que podamos complementarlo con sonidos, con un aroma adecuado do local, por exemplo, se cheira mal o local, aunque este a comida moi boa, xa é como, non? Entón, é como que o cerebro necesita como uns mínimos para poderse activar. Eso é importante. A ver, Daniel, vamos comer? Que? Sí, que vamos dis? a ir pechando. Vos que decides, comemos ou non? Así que, moitas grazas. Moitas gracias a todos, e nada. Hasta a próxima.
Xosé Guerra, a primeira hora, recordade, ás 10:30, María Xosé Guerra.